Igrexa de San Tomás e as Palmeiras. A Igrexa de San Tomás é a construción de estilo neomedieval de finais do século XIX. Foi levantada cos restos da torre de Dona Urraca, destruída precisamente para poder construir a igrexa, nun momento no que non existían normas de protección do patrimonio. Da torre consérvase algúns sillares, as ventás románicas e os petris que podemos ver incrustados nos muros da ábsida. É o único templo galego dedicado ao santo arcebispo de Canterbury e gran canciller de Inglaterra, Thomas Becket. Foi asasinado no interior da súa catedral por cortesáns do rei Enrique XI nunha viaxe de peregrinación a Compostela. Este santo fixo un alto en Caldas de Reis, de aí a importancia deste lugar.